Baile del tío Pío, el baile del tío Pío va a comenzar. Soy un pajarito que va volando de flor en flor y con mi colita me voy probando un nuevo amor. Voy por las verbenas haciendo gala de mi plumón y eso le gusta a las chavalas un mogollón. El baile del tío Pío, el baile del tío Pío, el baile del tío Pío te va a gustar. El baile del tío Pío, el baile del tío Pío, el baile del tío Pío, vamos pa allá. Todo isto ten, as túas letras teñen algo picante todas, non? Hombre, eu penso que unha canción do verán, se queremos que triunfe, ten que ter un baile algo picante, que mole, que mole como ten esta canción, ou que ten unha letra, ten que ter unha letra un pouquiño picante, eh? En que sei que non a todo mundo lle pode caer ben esta canción. E incluso unha señora que se leva moi ben comigo, unha señora xa da edad, que me viu na televisión, e pagou outra televisión que estaba vendo, non vou dicir cal, porque non hai que porque se calla ningunha, e pagou, sabía que salía un Telecinco, e encendiu o Telecinco. E dixo a un amigo, dille a parja que a canción que está ben, que me gusta moito, pero que non baile o baile desa maneira, que é moi picante. E eu penso que o baile que ten que ser desa maneira, porque se é unha canción do verán, pois ten que ter un baile picante, un baile que guste, picante ou sin picante, como di outro, ten que ser unha cousa que mole po verán. E penso que esta canción, penso que debe ser esta canción. O do plumón foi fantástico, eu pensei que morría que rir. O do plumón tamén, é unha cousiña que lle encaixa, que lle queda ben a canción tamén. Pero podía ser plumilla, porque é plumón. Plumón porque eu que sei, todo mundo que está escuitando a canción aquí ya está bailando, porque que se baila é certo, sí. Que se viu xa en Telecinco, que ya bailou todo o mundo. Hasta os presentadores. Hasta os presentadores. A presentadora parece que non lle fixo tanta gracia. Pero non sabes a novedade desa canción. Non. Esa canción é en castellano, non é? Sí. Pero tamén a canto en italiano. Italiano. E podes cantarme algo en italiano? Sí. Home, non teño a música aquí, pero pódoche cantar unha letriña en italiano. La mia anima muore de pena cando vai via. Aspetto ansioso un momento de verti un'altra volta. In giorni sembrano eterni quando no te questiu. E io sempre la speranza ci ritornarei. E io por te. Sabe todo o mundo que non son italiano, que se nota o acento de Galicia, non? Tremendo. Pero a canción italiana. El baile del tío Pío, el baile del tío Pío, el baile del tío Pío, vamos pa allá. Soy un pajarito que va volando de flor en flor y con mi colita yo voy probando un nuevo amor. Voy por las verbenas. Será realidad? Ese vai ser o nombre do meu grupo, Pies de Serpiente. Que eu actúo con unhas rapazas ou actúo con un grupiño que se chama Pies de Serpiente. El Parja actúa con su show Luz del Sol ou con su grupo Pies de Serpiente. El baile del tío Pío, el baile del tío Pío, y el baile del tío Pío, vamos pa allá. Un meneito pa'lante, un meneito pa atrás, nos damos la media vuelta y volvemos a empezar. Un meneito pa'lante, un meneito pa atrás. Home, aplaudín ali aos que foron, Sí. va, non fixen unha gran cousa Sí. tamén que digamos, que non se me viu moito. Que penso que pa próxima, que xa me conozo moito máis Juan Muñoz, o representante de Juan Muñoz, bueno, xa se me conoce un pouquiño máis, penso que pa próxima se fai unha película, pois que participarei un pouquiño máis. Tes tempo para facer todo? Pois o tempo é o que máis falta me fai, sí que teño bastante ocupado. Entre eso, unha cousa e outra, tamén toco a guitarra. Ah. Entre as cousas que fago, o tempo esfúmaseme, o tempo non chega a nada. El baile del tío Até que xa no pubs e todo eso, penso que debería de cantarse, ou aquí en Santa Comba. En Santa Comba é unha xente que tanto aprecio eu, tanto aprecio, vou dicir por qué. Dime, dime. Porque eu. Anteriormente tamén tuve un bar, un bar aí en Baio, Ah. Un bar donde viña xente, cantaba, pasaba alí ao máximo. E bueno, se digo que aprecio moita xente de Santa Comba, porque moita xente que tiña clientes que tiña alí no bar eran de aquí de Santa Comba. Estou falando de hai 10 anos ou algo así. Unha xente maravillosa, uns chavales maravillosos, o mellor do mundo. Chavales e rapaces e rapaces. Claro. Acabas de meterte nun Xuventude que viña por alí. Acabas de meterte nun problema porque ahora terás que cantar algo pequeno para a xente xa que para os teus amigos de Santa Comba, non? Pois aínda non vexo que lle Bueno, podo cantar. Ti pensa, sí. O teu repertorio é amplio. Bueno, pois entón voulle cantar unha canción en portugués. En portugués? Sí, sí, música, que a música Sí, non teño. Bueno, e vai así. Teño en castellano, máis teño en portugués tamén a mesma canción. Sí, pero xa tocamos o italiano, o castellano e ahora o portugués viría de maravilla. Portugués, bueno, Sí. tamén en gallego máis en castellano, va, en fin. Vou en portugués. Veña, veña. Noite de estrelas, noite de estrellas, eh. Castellano, va. Noche de estrellas. Sí. Eh. En una noite de estelas, mensuna brillaba como tú. Había un vislumbre nos teus ollos que cruzou o meu corazón. Serán os teus ollos tan lindos, será o teu corpo de deusa, será que me robaches o meu corazón. Bueno, máis ou menos. Bueno, bueno. Y eso le gusta a las chavalas un mogollón. El baile del tío Pío, el baile del tío Pío, el baile del tío Pío te va a gustar. El baile del tío Pío.